tivera visto. A festa do turista. Anda carallo. Desde logo é impresionante. Di aquí que o ano pasado viñeron a España 50 millóns de turistas. 50 millóns. Pois é que é impresionante, sí, porque non é fácil conseguir unha cifra tan redonda, digo eu, non. Venche un peregrino máis ou menos e vai, jodeche cifras. Pero vamos a ver, Puscas, cando fala de 50 millóns non quere decir que sexan exactos, entendes? Quere decir 50 millóns máis ou menos. Como máis ou menos? Como máis ou menos? Arre, carallo, pois así tamén fago as contas eu, mira o que che digo. Tan payaso eso. Carallo que deses 50 millóns, Lino, por aquí non pasou nin o primeiro, Aí quería chegar eu. Porque sendo Lameiro un paraíso natural, non entendo como non nos forramos co turismo como fan por Benidorm ou por aí. A ver, dite que aquí non temos hoteles, nin aeroportos, nin praias, nin restaurantes tipo Moncho. Dende cando a falta de infraestructuras básicas foi un obstáculo para nós, Desde sempre, non? Cala a boca, Puscas, cala a boca. Digo que aquí o que temos que ter é imaginación e iniciativa. Que tan ben fala Lino, Empezamos a eculubrar e 4 viños despois xa tiñamos trazada unha estrategia clara. Lameiro habíase converter nun sitio turístico sí ou sí. E como reclamo, atención, primeira festa do turista. Velcome Lameiro. Eu non digo máis, pero dos 50 millóns de turistas 4 ou 5 veñen parar a Lameiro como me chamo Lino. Eu tamén digo unha cousa, non sei como íamos dar pensión a todos, porque no hostal de Paco non creo que haxa tantas camas. Que carallo, non empeces outra vez, Pusca. Por favor, non te quedes nos detalliños, hombre. Por favor, arranca. Mira máis alá. Vale. Pero que tan burros e que tan ignorantes son. Home, por favor, a festa do turista. E despois que a verbena do funcionario. A romería do perito agrícola que... Aquí o que se estila son as festas de papar, de papatoria, home. Hecho, a mamá ten toda a razón. E bueno, tamén se levan o que moitísimo as festas de bebé Cuba Libre, xe. Mira, digamos unha cousa. O primeiro que invente, o primeiro ser humano que invente a festa do botellón, ese enchese de cartos. Disimulei, pero as críticas da miña familia fixéronme cavilar. Efectivamente, a nosa tradición festeira é máis amiga da paparota, de encherse, veña, Pero claro, podíamos unir as dúas formas, Podían non ser incompatibles a nosa querencia pola gastronomía e a festa dos turistas. Cabeciña, amigos, cabeciña. A ver, se queremos superar a festa do pulpo do Carballiño, o que temos que facer é darlles de comer algo que ninguén lles dera nunca. Bueno, Moncho, vamos a ver, eu non quero seguir metendo o dedo na... Pero, digoche unha cousa. Comer pulpo, encherse de viño tinto en pleno agosto a 35 graus, ese é o máis grande dos placeres humanos. Para nós sí, para os galegos, claro que sí. Pero agora temos que pensar nos turistas, Pusca. Esa é a clave, A min chamádeme innovador se queredes, pero a miña idea é darlles de comer non o daqui, que eso xa o fan todos. Darlles de comer o que lles gusta a eles, o que comen eles. Ou seja, que ti dixe darlles salchichas aos alemán. Correcto. Non é de churrascos aos mulos, que sei cada ano non deixan comer e saben. Tamén, e aos chinos arroz en blanco. E aos xaponeses peixe cru. Bueno, Lino, non hai que ser animales, podemos ferverlo, non? Cala a boca, Puscas, eles gustalle cru, entendes? En Xapón a peixe cru chamanlle sushi. Sushi, má filla de Paco. O miña é un cru tamén. Cala a boca, Moncho, apunte. Despois de 2 voltas de Purrela, tiñamos deseñado o mapa mundi da gastronomía mundial. Lino chamoulle o papamundi. Chispateo, tipo, calquera día acaba en lugar. Pero a guinda do pastel tiña que poñela papá. O cartel das festas. Estás irresistible, Ramona. Nin Lolita con traxe de lunares, Bueno, así é todo. Que falan das chavalas en pelotas e dos bikinis, pero que tan sexy pode chegar a ser un traxe folclórico, Gracias, papá Moncho. E agora o toque definitivo. O peixe cru. Para os chinos, aí tes. E o churrasco para os mouros. Vale? Ella, perfecta. Agora vas indo pa leira para sacar a foto. Vale, cariño? Veña. Queredela ver, lambóns. Normal, é que é unha maravilla. Mira, teno todo, aquí a tedes. O exotismo fermosísimo da Ramona Comaneci, mesturado cas excelencias do mar, merluza do Pincho, e da terra, costela de porco para churrasco. Insuperable.
ás 10 da mañá pasa rúas, charangas e gaiteiros a tomar polo saco, pero veña aí a monte para que ninguén quede dormido na casa. Vale, ás 11, xogos tradicionais galegos pa pillería, non? O típico, fútbol sala, chinchimoni, tute cabrón, futbolín... Carreira de sacos, a puta carreira de sacos, que é un xogo moi tradicional de Galicia. Pensado. Carreira de sacos, sí, señor, moi ben, busquiñas. Bueno, ás 12, misa solene... Un momento. Home, está claro que vai vir moita xente de fora. Estaría ben que a misa fose en latín, para que entenda todo o mundo. Sí, señor, ben falado, ben falado. En latín, claro que sí. Despois o típico pregón de Paco Gominolas a 1:30 sesión vermú co dúo Sol e Sombra, un clásico. E iso das 3:30 xantar internacional no campo da feira. Xa, e pola tarde... Pola tarde o típico, no? Sexta de 4 horas, despois fútbol solteiros contra casados, con a caixa de quintos de premio, claro. E despois a sesión de viños, outra dose de jaitas e verbena final. Ol chapo, redondo, macho, redondo. E chegou o gran día. Por fin Lameiro lle ia amosar ao mundo os seus encantos. Vilcomen, turistas, arrivederci atraso. Elvira! ¡Ai, Elvira! Apura, muller! Que queres, que queres? Ainda estás así, vai-te cambiar que imos chegar tarde. Que eu non vou, Moncho, para facele o ridículo xa chegas ti. É ridículo, é ridículo. Que o dis por esto? Mira, non tens nin idea destas cousas. Se levo esta banda é porque son o encargado de darlle un regalo especial ao turista número 1.000.000. Moi ben, pois paso ben. E de paso que vas, manda calar os gaiteiros que levan dando a tabarra desde as 8 da mañán. Os gaiteiros tiñan instruccións precisas de ir casa por casa espertando a todo Dios. Como ten que ser? Primeira festa do turista. Como en Lameiro, como na súa casa. ¡Huelco! Señor, sí, señor, quedou ben o Margaret Thatcher neste que... Merchandising, Puscas, merchandising. Correcto, Nada, ainda non chegou o primeiro. Iso é porque están todos atascados ali na rotonda da Choupana. A ver se vai ser por iso que ven unha morea de coches indo cara a Choupana esta mañá. Tranquilos, por favor, que non cundo a pánico. Así que cheguen ali e vexan aquela miseria, volven pa aquí de cabezas. Eu espero, que teño aí 400 kilos de frósforo. Pusquis, Sí, salchicha, con ansia. Sí, aquí Ramona Comaneci, con quen teño o placer de falar. Sí, pois moitas gracias. Moi ben, vímonos ali. Ata logo. Que foi, Ramona? Algúna noticia da caravana de turistas? Non, era Milucho. Sei que ele máis Kevin están na Choupana. Invítanme a comer. Sei que se celebra ali a primeira festa da roupa lisa con churrasco. Vou ata lá, ata logo. Que tan cabrón son os choupañentos, viron o cartel e faltoulles tempo para copiarnos a idea. Iso había que ir ali, esganalos a todos, masacraros un a un. Certo. Ainda que tampouco estaría mal probarlle esa robaliza con churrasco. Diso nada. Que teño aí comida para un regimento, Hai sushi, hai Frankfurt, hai 200 kilos de panchitos. Bueno, casi que vou para casa, Que tarde. Vou ver se me necesita mamá. Eu xa casi vou con vos tamén, que Elvira mátame, Elvira. Pero volved á tardiña, Vais me perder a comida toda que teño. O van a comer as ratas, como pasa sempre. Choupana. Por suposto, marchamos todos de cabezas a Choupana. Que tan rica estaba a robaliza con guarnición de churrasco. Que combinación tan perfecta de sabores. Amigos, hai que desenganarse. A festa do turista estaba moi ben, era boa idea. Pero, cuidado, de haxa unha festa de beber, comer e encherse, que se quite todo o resto, hombre. Era visto. O exame. Estou algo preocupado por Kevin, amigos. Esta semana ten un exame moi importante. E como non aprobe, non me pasan de curso. ¡Toma! ¡Nivel superado! Perfecto. Kevin! Sí.
Que, campeón, a que andas? Pois nada, aquí estudiando para o exame. Moi ben, home, moi ben, así me gusta. Que estudias? Que estudio? Sí, home, sí, con que andas agora. Non me mintas, Kevin, non me mintas, que eu ben sei cando me contas trolas. Non me mintas. Que eu non che minto, que eu sempre digo a verdade. Pois agora mesmo estou co Call of Duty e cando remate poñome co GTA. Ah, moi ben, moi ben. É que como levas? Pois o Call of Duty casi o teño dominado, pero o GTA V ainda non sei de que vai. Bueno, pero tranquilo, home, xa saberás. Ti acaba con un primeiro, despois va co outro. Si me gusta, verás, si me gusta. Xa fui polos pelos, E ti como sabes que estudiou? Tomaches a lección para ver se aprendera? Intentei, pero eu, desde logo, non sei que lle ensinan hoxe na escola a esos rapaces. GTA, Call of Duty. Non había ese nivel nos nosos tempos. Eu non sei por que te exixen tanto os rapaces. A verdade, xo digo, Porque total, da igual o preparados que estean, que van ir de cabeza ao paro en canto remate. Eso sí, o paro non discrimina entre listos e burros. É como a morte, que nos iguala a todos. Iso sí. O caballa que a mestra que tiña antes ainda era algo humana, habría máis a man. Pasa que o que ten agora o novo chamase Cecilio é criminal. Criminal, duro de roer. Se cargo eu ali parto as pernas ao Cecilio ese. No, ese tal despois do exame, Pesquiña, non te preocupes, porque antes tipo é tan vingativo que igual é capaz de suspender o rapaz aínda que faga ben as preguntas. Moncho, hai máis maneiras de aprobar que sabendo as preguntas. Non sei se me explico. Non estarás falando de... Sí, Moncho, sí. Falo de copiar nos exames. Se sei que non está ben, pero vou facer unha confesión. Eu copiei nas oposicións a carteiro. Lino facendo trampas por librar de traballar. Déixame de pedra. Tens que entendelo. As oposicións ao corpo de correos son dificilísimas. É como opositar para notarías e para astronauta, pero todo xunto. Tan payasos. É como copiaches. Fixaches chuletas ou que? Va, botei man das novas tecnoloxías. Vanessa chivábame dende a casa as respostas a través dun walkie-talkie. Pero que é iso de walkie-talkie? Iso inventaxo ti agora. Chámase Johnny Walker, que eu teño escoitado máis veces. Claro que tes escoitado máis veces Johnny Walker, porque tes un bar castrón. Que terá que ver unha cousa co outra? Que ten que ver o universo das telecomunicacións con o negocio da hostelería? Estaron 2 horas enfrascados no debate de cal é o seu nome verdadeiro, Ao final fun pola casa de Lino e prestoume os mancontros, que é o verdadeiro nome deses aparellos, o nome legítimo, mancontro. Pero agora ven o máis difícil. Propoñerlle ao meu fillo toda esta extremonía. Estás me dicindo que copia no exame? Si, xa sei que non soa moi ben, pero é que non vexo outra maneira de que aprobes, nené. Bueno, pois a mí pareceme ben. Carallo, que costou un pouco convencerche. Bueno, mira pa aquí. ¡Guau! Vaya Johnny Walkies máis guapos, Non quixen promover un novo debate sobre o nome do aparello. Normal, non viña nada, pero a verdade é que Johnny Walkies ata soa ben, A ver, atende, conto cho plan. Sí. Ti disme as preguntas polo chintófono, vale? Sí. Eu desde a casa chi muchas respostas. Xa, pero... Como me vas dicir a resposta, papá, se ti tes menos idea que a min? Pois mira no libro, callazo, en Google. Vale, moi ben pensado, Claro, que pensas, mira, sigue. agora agocha isto dentro da roupa, meteo aí. Xa verás, non te preocupes, home, que é unha tecnoloxía punteira e aparte moi discreto. Así? Home, papá, eu creo que así a Cecilio Zarabeto vai se dar conta, Non pensas que non é mellor coller así o pinganillo e poñelo e ti vasme dicindo as respostas así polo móvil, Que non, que é un sistema que está testado con éxito. Además, que cobertura que temos en Lameiro calquera se fía do móvil. Kevin, por favor, faime caso. París, Roma. Fixemos varias probas e a cousa funcionaba perita, Pero bueno, para non deixar ningún cabo solto, o día do exame contei que a inestimable colaboración do xenio que ideou o produto.
Veña, isto xa está. Imos aló. Kevin, aquí Lino. Recíbesme ben, cambio. Alto e claro, cambio. Perfecto, copio. Iso teño que facelo eu, Lino. Cambio. A ver, Lino, non o líes con terminoloxía que ao chaval non lle dá a cabeza para máis, xa sabes. Tes razón. Kevin, te esas preguntas? Afirmativo, cambio. Moi ben, cal é a primeira? Cambio. Cal é a capital de Alemanha? Cambio. Bueno, carallo, esa tase eu. É Merlín, como o mago Leroy Merlín. Non é Merlín, é Berlín, burro. Ainda así pode ser unha pregunta trampa. Kevin, de que Alemanha estamos a falar? Da República Federal, da República Democrática ou da Alemanha actual? Cambio. Non sei, aquí só pon Alemanha, cambio. Que iso, Kevin? É unha cousa que me deu meu pai para copiar no exame, cambio. Ua, como mola. Préstasmo. Vale, Cristian, pero só un minuto que teño que seguir co exame, cambio. Kevin, deixa de enredar con Cristian e céntrate nas preguntas por tu madre, vale? Que pasa aí? Que iso que tes nas mãos, Cristian? Non é meu, é de Kevin. Falso, chivato, cambio. Ala, carallo, xa o coller. Non me dixades por qué, pero sabía que o plan algunha fisura tiña que ter. Agora, quietos aí, que a cousa aínda foi a máis. Dame iso, Cristian. Ajá, un Johnny Walker. Ala, carallo, outra vaca no medio. Ides sabendo que vou. Aló? Quen está do outro lado? A ti que te importa? Ostras, esa voz. Cecilio Zarabeto. Es ti, Cecilio. Son? E ti quen és? Son Lino, o da tuna. Lino, canto tempo. Que é da tua vida, macho. Xa ves aquí de carteiro. Ti que faz a mí? Estou cunha sustitución, ó. Pero xa me tarda marchar desta merda da aldea. Non me extraña, Cecilio. Isto é un atraso. Cambio. Increíble, amigos. As voltas que dá a vida. Era visto. Entón o Cecilio perdonou yo, Kevin. Sí, pero porque intercedeu Lino, Diz que eran amigos da época da tuna. Agora, o que non hai quen salve é a Cristian da Chousa. Leva a clara ese chaval. Tocólleselo cabezas de turbo. Unha prova na vida, Meu pobre. Tampouco tiña moitas posibilidades, que ainda ten menos cerebro que o noso Kevin. Entón, canto lle repito a exame? Pa semana, xa o mandei para o cuarto. A estudar, claro. Claro que xa é un atraso. Xa non vai para nada. Mandei a facer chuletas como un loco. Está lle dando un repaso ao libro. Pero, home, se total, coa letra que ten o Kevin vai lle quedar a chuleta do tamaño daqui a teléfono. Non, que a xente nova da agora con estos dos móviles. Escribe con letra moi pequenechiña, así, treque. Bueno, é o malo será que lendo no libro non lle queda algo na chaveta. Ves, polo menos xa o leva lido. Xa está. Ala, moi ben, veña. 20 páxinas copiadas, ala, xa está ben por hoxe. Non me estou para a cabeza. Vamos a seguir co GTA V, que eu teño un pouco abandonado. Escoger 3. O cemiterio. En todos os sitios hai problemas urbanísticos. E Lameiro non ia ser unha excepción. Pero o noso principal problema non é a autovía que parte en 5 metades Lameiro, nin as rotondas que hai nas así a tomar polo cu, nin siquiera os chalés sin autorización. Por favor, vas pedir unha autorización para construir un chalé, pero isto que é Corea do Norte ou que? O noso é moito peor. Din que non se pode ampliar o cemiterio pola parte do instituto porque lle aparecen os osos no gimnasio. Xa me dirás. Bueno, pois que os usen para as clases de ciencias naturales, coño. Non saben o que é o reciclaxe. É o que digo eu, pero... E despois está unha depuradora de aguas que non a deixan ampliar tampouco, porque diz que pode haber filtracións dos defuntos e que iso sería malo para as augas. Bueno, por favor, pensa de falar por non ter a boca calada. Que logo desde cando se bebeu auga en Lameiro. Na vida. Despois está polo lado do asilo dos vellos. Tampouco se pode ampliar porque os tipos teñen aprensión. Salen das habitacións e baten cos nichos. O xardín que teñen xe anda polos medio das tumbas. Por moito mellor, así xa se van a facendo, hombre. Que tampouco lle falta pez para ali. Pero vamos a ver en que cabeza cabe non poder ampliar o cemiterio, hombre. Pero que tipo de país atrasado vivimos? Sí,
Xa sei que o cemiterio non está no mellor sitio posible. É que cando o fixemos non pensamos na ampliación, pero que quen contaba que a xente seguira morrendo? Si somos un lameiro, non pensamos as cousas. Pero bueno, tranquilos, que eu teño unha gran idea. Unha gran idea para este problema. Atentos. É como que un cemiterio privado. Claro, cariño. É o único negocio que sempre vai ter clientes. A demanda está asegurada. Pero imos ter un cemiterio para nosos. No, a ver, Kevin, o cemiterio sería noso, pero podes enterrar quen queira. Pero quen queira non, quen pague. Entón, imos ser como a Deus. Imos decidir quen morre e quen non. Non, home, non. Só quen se enterra. Bueno, tanto ten. E vou poder xogar cos mortos. Non sei, pero dame a min que a familia che van decir que non. Agora todo é falalo, Oi, xa onde vas meter o cemiterio ese? Onde vai ser? Na recollida. A recollida. Coñecedes, non? É o sitio ideal, sí. Chupa todo canto lle botes. Deixalo defunto e nun momento se lo papa. Así que vai ser un cemiterio, como diría eu, reciclable. É ben barato, que é importante nos tempos que corren. Sen licenzas, sen permisos, nen caralladas desas. Ai, a recollida, o sitio perfecto. Sinceramente, Moncho, mírese por onde se mire, pareceme unha xenialidade, sí, señor. Es un visionario, un soñador, un adiantado ao tempo. Vamos, un xenio como Leonardo da Vinci. Como é isto? Como a Susana Mongalloso. Moncho, se non te molesta, a mí gustaríame pedirche un favor, unha recomendación. Te dirás? Pois verás, gustaríame, claro, porque estas cousas hai que facelas polo clásico, xa sabes, e logo con isto do cementerio enseguida vanche a agobiar cos súas demandas. Ya, normal. Entonces é o amigo que estaría interesado eu a ver se podes conseguirme o que é unha parcela, sabe, no teu cementerio, un nicho así ben, que estea situado, se non é moita molestia, se pode ser, e que estea orientado hacia o sur e que lle dea moito sol, para que teña máis luz, xa sabes. E outro para a Vanessa. Xunto ao teu. Non, o dela canto máis longe mellor. Eu, Moncho, eu quero tamén un nicho que sea o máis soleado posible, grande, moi grande, para que me entre toda a familia. Mas se ti non tens familia, payaso. Eso que marca, home, eu quero unha parcela moi grande, vale? Vale. A ver o que podo facer, por ser para vos. Agora, xa vos digo que a recollida é moita maneira de chupar. E por moita placa que lle botes, eso chupa que mete medo. Pero vamos, Moncho, a ver como te explico. Aquí o que importa é ver o que lle queres aos teus defuntos, entendes? Porque ti queres galego ou non eres? Ti non tes corazón e dous fígados como a todo mundo ou que? Empezouse a correr a voz por todo o lameiro iso factos. É ter un cemiterio en propiedade e saenche amigos por todas partes. Verás, Moncho, mamá e máis eu estamos interesados en adquirir unha propiedade, uns terreos no teu cemiterio privado. Quero mellor sitio, desgraciados. Que toda a morralla de lameiro saiba que son mellor que eles, incluso morta. Moi ben, mamá, verás. Esta idea que ten mamá do asunto son uns deseños que fixo ela. Quere que haxa moitos anxos e gárgolas e figuriñas da morte que vean moito medo, con cabañas, esqueletos, caldeiras. Sí, que den moito medo, que se caguen de medo son con velas, que sufran, que saiban o que é a morte. Exacto. E despois aquí unha reproducción do Pórtico da Gloria, unha gran procesión de santos e beatos, e xunto a esta magna obra a tumba dos Rottweiler. Sí, esas criaturas teñen que enterrarse conmigo como os faraóns de Egipto. É o mellor da miña vida. Non vai ser fácil, pero bueno, eu apunto. Moncho, como un favor personal, fai un esforzo. Agradezo cho de corazón. Como ela queira. Total, a recollida vai papar nun vira-vira ao panteón. O Dios se quere facer cun nicho na recollida, Que maravilla. Bueno, claro. E todos teñen peticións. Marcial pediu 3 parcelas con vistas e grandiñas, máis ben grandiñas. E despois tamén 5 máis pa a familia de Barcelona. Pero bueno, as de Barcelona con peores vistas. Pois Paco da Chousa tamén quere un par delas, pero non cerca das de Marcial, que dis que non se levan ben e non queren que se lle mesturen os defuntos. Normal. Paco da Chousa, moi ben. Ah, Carmucha, 2 parcelas quere. Bueno, pero ponllas
nos peor sitio, no peor orientado, é que tiña humidade. Húmedo e mal orientado, correcto, Elvira. Moi ben. Oiche, ao final todo o lameiro nos encargou nichos. Como somos os galegos para o tema dos nichos? Si, temos moito vicio con iso, é moita querencia. Oi, Elvira, estou pensando eu que daqui nuns aniños estamos montando un tanatorio. Eso xa serían palabras maiores, carallo. A ilusión da miña vida, tanatorio Moncho. Podíamos yo deixar ao rapaz en herdanza. Eu vexo capaz de levar un tanatorio. Moncho, que contenta e que orgullosa estou. Que boa idea te deche. Por fin era unha persoa admirada e respetada en Lameiro. Pois hoxe teño o primeiro enterro na recollida, amigos. Pepe Domingos, quen contaba, 93 anos, estaba na flor de vida. Pois vou ao enterro, Eu tamén vou, non me penso perder eso nin de coña. Sabes unha cousa? Que a recollida pa peor defuntos, eso ten unha chea de vantaxes. Por exemplo, non tens que aguantar os chapuzas que tarda media hora en poñerlle a tapadeira ao nicho. Quería non incinerar ao principio. Eu dixo, non hai problema ningún, que teño soplete de cando matamos o porco. Nos tardaba algo máis, pero ao final incinérase. Já dixeron, pois case mellor que non, que ven a familia de fora e temos algo de presa, que isto empeza a cheirar. E alá fomos. Estaba indo todo de maravilla, un enterro normal, vaya. Os parentes de lonxe que non coñecían ao defunto prácticamente, xente que non o podía ver diante, o típico, o normal. Estaba indo todo de maravilla hasta que de repente estragouse todo. Era visto. Dios bendito, que maneira de cabrear. Viste como se explicaron o alcalde, sanidade, o cura, a Guardia Civil. Pero por favor, vaya denuncia me chantaron. Quen contaba que houvese que pedir permisos para abrir un cemiterio? Pero isto que é, o en el uso ou que é? Algo tan natural, díjoche, pa que? Pero é que agora métense en todo, non te pode estar quieto. É a maldita burocracia, Puscas, a maldita burocracia. Pero, Moncho, ti non te preocupes. Entendes? Porque ao mellor tes sorte no suizo e eres cadra non vas ao cárcel. É que cando se empezan a meter xa donde tes que enterrar os teus defuntos, cuidado, aí paremos. Que pasa? Que é o seguinte, que imos ter que pagar os impostos ou non imos poder poñer trampas para os coellos ou ganchos para as troitas. Home, por favor. Que és un soñador, Moncho. És un soñador. E algún día ese soño teu vais cumplir. É que parece que ainda estou vendo a Pepe Domingos aí chupado pola recollida, Foi un visto e non visto. Bah, que maravilla. Mirade por outra banda, a lo menos decidironse ampliar o cemiterio. Sí, fixeron ben, ao final que sei que van ampliar po lado do Parque dos Nenos. Aí estuveron acertados, sí. As cousas como son, Foder unha recollida como cemiterio por motivos de médicos e de saúde medioambiental ou o que eso significa. Agora, a ampliación, esa onde a van facer ao lado do parque, moi ben, Moi ben, chapo, porque eso vai estar moi bo por rapaces, porque van ter unha relación ca morte totalmente natural, Pura pedagogía.